O meu libro favorito é A Chica da Sexta Luna. Gústame moito porque primeiro pensei que era aburrido, pero despois empecé a leelo e gustoume un montón. O meu libro favorito é Dinosaurios, las criaturas máis terroríficas, porque vai de dinosaurios e a mí encantan os dinosaurios. O meu libro favorito é este porque ten un conto moi bonito que se titula Los dos loros y la cotorra. O título do meu libro é Rita e o secreto da pedra negra. É o meu conto favorito porque engancha moito. O meu libro favorito titúlase O séptimo viaje al reino de la fantasía. Me gusta moito porque é moi gracioso. O meu libro favorito é Un disparatado viaje a Latikistán. Gústame porque a mí me encanta o Jerónimo estilo. O meu libro favorito se titula 365 cuentos de un minuto para ir a dormir. Gústame moito porque ten moitos contos. O meu conto favorito titúlase O mal trago de Obelis. Gústame moito porque me gusta moito ler cómics. O meu libro favorito titúlase A fabulosa casa de Papá Noel. Gústame moito porque fala da Navidad e porque é o único libro que teño en 3D. O meu libro favorito é O Valle dos Esqueletos Gigantes. Gústame moito porque vai de aventuras e a min encantan as aventuras. O meu conto favorito titúlase A xirafa, o pelícano e o mono. Gústame moito porque é moi entretenido. O meu libro favorito é O coche de carreiras. Gústame moito porque vai dos animais que queren construir un coche. O meu libro favorito é Contos para nenas porque ten moitos contos e tamén fábulas. O que máis me gustou foi Pisco e na praia. O meu libro favorito é O Señor dos Anillos. Gústame moito porque ten moita acción, é unha historia moi larga e aparecen personaxes como elfos, enanos, magos, etc. O meu libro favorito é Júnior Tallón e la fiesta de Pijama. Me gusta porque me encantan sus travesuras e sus aventuras. O meu libro favorito é El gran libro del porqué de las cosas. Gústame moito porque aprendo moito con él. Pero ti sabes que día hoxe? O meu día, o día do libro. Ah, sí, é verdade. Ti sabes por que se celebra o 23 de abril? Pues claro, no me ves. ¿Cómo no me voy a saber? Pues porque en ese día, hay muchos años, morreron Miguel de Cervantes y Shakespeare. No, no, no y no. Miguel de Cervantes morreu el 22 de abril, pero fue enterrado el 23. Y Shakespeare morreu el 3 de mayo, pero como en Inglaterra utilizaba un calendario distinto al nuestro, a data oficial es el 23 de abril. Ya, o meu día. Bueno, teu día y de muchos otros libros más. Vale, continuemos, que todos estes nenos están esperando. Imos chamar os protagonistas. Cervantes, Cervantes, Shakespeare, desea escribir e vidme. Aquí está xa. Bos días, eu sou Miguel de Cervantes Saavedra. Tamén me chaman o príncipe dos seus sonhos.
Son o escritor máis coñecido de España, a to punto que o castelán tamén se lle chama a lingua de Cervantes. Naciño en Alcalá de Henares, fun o cuarto de sete irmáns. Ao rematar os meus estudos, na miña xuventude, comecei a escribir pequenas poesías e aficionei-me ao teatro. Participei na batalla de Lepanto, onde perdín meu brazo. Cando volvín a España, coñecín a Catalina de Salazar. Casei con ela e marchamos a vivir a Sevilla. Anos máis tarde, acusáronme de roubo e meteronme no cárcel. E foi ali onde comecei a escribir a miña gran obra. Esas son eu. O libro La Malatea, El ingenioso Hidalgo Don Quijote de la Mancha, Las novelas ejemplares y algunos otros más. Por Dios, eu son William Shakespeare. Nací en Inglaterra. Cando rematei os meus estudos, fun a vivir a Londres, onde traballei como dramaturgo e comecei a facer moitas. Fixen de todo, fun actor e convertirme nun actor moi popular. Foron os anos mellores da miña vida. Escribí moito, pero non creades que se sabe moito sobre os meus libros e a miña vida. Non te preocupes, que xa falo eu, pois escritade, Shakespeare escribiu, por exemplo, Hamlet, El Rey Lear, o Romeo e Julieta, e algúns outros máis. Cervantes, Shakespeare... E de Galicia, que? Non se fixeron os libros aquí? Pois claro que sí. Aquí estamos nenos e nenas do primeiro a recordarnos a unha das obras máis representativas da literatura galega. Demos un forte aplauso a Rosalía de Castro. Efectivamente, eu son Rosalía de Castro, para moitos a mellor escritora galega. Nací un 24 de febreiro de 1837, por iso o 24 de febreiro celébrase o Día de Rosalía. E xa me contaron que moitos e moitas de vós traballaxedes moito para coñecer un pouquiño máis a miña vida e obra. Sei que fixeches uns traballos estupendos. Moitas grazas. Podemos deleitarvos cun poema que coñecen moi ben. Parece unha cosa. Vente, rapaza, vente, meniña. Vente a lavar no pilón da puntiña. Vente, minguiño, minguiño, vente. Douche, senón polo demo do dente. Que auga tan limpa, que rica frescura. Vente a lavar que un primor criatura. Vaya merez que se o tiña non hubera. Lama este corpo mortal se volvera. Vinde a lavarvos, andar lixeirinho. Sacar a primeira, despois os pediños. Ai que meniña, que nena preciosa. Despois de lavada parece unha rosa. Este neniño que teño no colo. Despois de lavado parece un repolo. Ai que can cuco, ai que santiño. Ven a mis brazos, traeche miquiño. Ollinhos de gloria, cariña de meiga, apertame ben corazón que Maiteiga. Corre, corre, a cantón te peine. Corre, da la cena cunca de leite. Corre, corre a teu pai, mariquiña, que come cebola con pan e sardinha. Para, mendiña, por aí. Pode ser, sei que vivo en San Simón e vuelvo a visitarme. Chamemos por él a ver se aparece. ¡Bienvenido!